Bos días, amigos, desde o meu recuncho de Trevinga. Hoxe tentarei poñer voz ao impresionante poema 12 rosas, que o magnífico poeta Xosé Arsenio Casmartiño Novoa nos regala no número 14 da nosa revista Nós, a xente do redor. Doce rosas. Esta madrugada espertei sobresaltado. Con pesar vin que non estabas ao meu lado. Baixei ao noso recunxo no jardín, sentei a carón da nosa roseira e tampouco te vin. Cavilei e por fin me decatei de que fai agora 12 meses que te fuches. Coa ilusión de que volvas xunta a min, cada noite soñei que xa estabas aquí, sentado no banco que tantas veces compartimos. Lembrei moitos dos momentos que vivimos. A sombra da roseira, da bella roseira cando facía calor e tamén frío. Ela está máis frondosa ca nunca. As súas rosas teñen un arrecendo que se parece moito ao teu aroma de muller fresca e encantadora. Con estes pensamentos na miña cabeza, as bágoas brotaron dos meus ollos e correron polas mías meixelas, e con elas molladas quedei dormido. Tiven un sono no que a roseira me falaba. Dicíame que pronto ías chegar, e atopeime moi ledo e moi feliz. Pouco tempo despois de despertar, cortei 12 rosas vermellas para ti. Leveinas a nosa alcoba e púxenas no floreiro. Alí agardarán por ti, xa que pronto vas chegar. Codareinas e regareinas con moito amor. 12 rosas polos 12 meses que fai que marchaches. 12 rosas polas 12 noites que pasei en vela. 12 rosas polas 12 veces que non che dixen que te amo. 12 rosas por tanto amor do que xuntos gozamos. Gracias, Xosé Arsenio.